Outes ten un problema que, tendo aprobado como temos o Plan Xeral de Ordenación Municipal, en estes momentos, derivado dunha decisión judicial, pois non temos chan industrial como tal. E nós, un compromiso que adquirimos no seu momento, pois o que queremos é solventar ese problema. Témolo que solventar por dúas razóns, non? En primeiro lugar, porque Outes precisa, evidentemente, chan industrial para axudar a promover o desenvolvemento económico do Concello e tamén, en segundo lugar, para ordenar, digamos, desde o punto de vista urbanístico, a actividade profesional, non? Moitas veces o chan industrial persigue iso, non? Ordenar e ter un concello ordenado como é debido. Segundo el, será un proceso longo en varias fases, e para o que será necesario ademais levar a cabo unha modificación do actual planeamento. 5 son as opcións valoradas dende o Concello para poder emprazar o futuro parque empresarial: xurisdicción, Lagoa, Canizos ou Sesende ou Valadares. As propostas foronlle trasladadas recentemente nunha xuntanza ao propio tecido empresarial do municipio para coñecer as súas impresións. A idea, como digo, era obter a resposta, obter a opinión dos empresarios, que son os que ao final están interesados e son os que se poderían localizar nesta zona, e a partir deste momento que se abre un procedimento máis longo do que quereríamos, que é o procedimento de modificación do Plan Xeral, que se inicia enviando un documento inicial á Consellería de Medio Ambiente, un estudio de impacto ambiental, e a partir de aí iniciar o procedimento de aprobación inicial, provisional e definitiva no seu momento desta modificación puntual do Plan Xeral. De conseguirse, sería un avance importante de cara ao futuro desenvolvemento económico do municipio.